Descendo a longa estrada ata a faldra da montaña onde nacemos para abrollar a túa memoria. Instálome, narciso que xermola neste mar de perdas e tento romper vertical a forma que atravesa a auga. Invoco todos os nomes enredados na historia da nosa infancia. Ningún é xa, pero ti segues a voar alo no alto, contornando unha e outra vez o cume que cada día pronunciábamos imposible. Soa, música doutrora, o carrusel no que dexamais montamos por ausencia de pais, roupa limpa, cartos. A forma dos teus ollos segue abarcando todas as miradas.